Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Unha eiruga moi larpeira, de Eric Carle. Un domingo pola mañán, nada máis empezou quentar o sol, plop, dun pequeno ovo, naceu unha eiruga pequerrechiña, moi larpeira. Como tiña tanta fame, buscou algo para comer. O luns rillou nunha mazá, pero aínda quedou con fame. O martes rillou en 2 peras, pero aínda quedou con fame. O mércores rillou en 3 ameixas, pero aínda quedou con fame. O xoves rillou en 4 amorodos, pero aínda quedou con fame. O venres rillou en 5 laranxas, pero aínda quedou con fame. O sábado rillou nun anaco de torta de chocolate, nun xeado de cucurucho, nun cacho de queixo suízo, nunha rebanda de salchichón, nunha piruleta, nunha porción de pastel de cereixas, nunha salchicha, nunha magdalena e nunha tallada de sandía. Pola noite pegoulle unha forte dor de barriga. O día seguinte era outra vez domingo. E a eiruga rillou nunha saborosa folla verde e sentiuse moito mellor. Xa non tiña fame e tampouco era pequerrechiña. Agora era unha eiruga grande e gordecha. Fíxose ao seu redor un capullo, teceu un cápsulo ao seu redor e ficou dentro máis de 2 semanas. Despois furou o cápsulo, saiu polo burato e convertérase nunha fermosa bolboreta. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.